Madia leva é a forma máis frecuente de expresar que un feito é consecuencia necesaria doutro, pero tamén repara na sorte que ten o interlocutor. Mira, nanai, este bonito que aquel señor me dou. Madia levas. Neste caso, madia leva significa que sorte tes. O normal é que madia combine co verbo levar. Madia leva, madia che leva, madia levan, madia levas ou madia levou. Pero tamén combina, aínda que máis raramente, co verbo ser, madia fora, ou co verbo ter nas formas madia ten ou madia tiña. Tanto madia como madía son dúas formas de acentuación que están vivas en Galicia. A que leva o acento no i, madía, achéganos á forma orixinal mao día ou mal día, e de feito en diferentes zonas de Ourense dise mau día leva. Madia e madía teñen hoxe un sentido irónico. Poucas gracias ou que sorte, pero tamén significan necesariamente, obviamente, como é o caso dos versos do poeta Antonio María de la Iglesia nos que fala con fachenda da cidade da Coruña. Nesas rúas vistosas que madía xa millor non poda ver. En galego, malo e mala tamén se poden dicir mao e má, así que a dualidade mau día e má día podería estar conservando un matiz da lingua latina, porque en latín a palabra dies podía ser masculina ou feminina. A expresión xa existía no galego medieval, pero daquela tiña sentido recto. Un poeta queixábase daquela dunha dama que o facía penar moito, e dicía: mal día foron meus ollos catar a fremosura porque me matades. Madia leva é pois unha locución xeitosa e versátil que significa necesariamente, por forza e obviamente, pero tamén que sorte ou, en sentido irónico, poucas gracias. Ben falado. O que traballa no mar é o mariñeiro. Ves como sabes? Xa ven que un dos valores de madia leva ou madía leva é que sorte ten, que ben lle vai. Decía hai pouco un vello a un mozo da súa parroquia: os mozos de agora madia levades, que ides ás festas en coches pequenos e levade las mozas con vosco no coche. Que sorte tedes, que ben vos vai. Hai un refrán que di que é ben millor que nos envexen que que nos teñan compaixón, porque quer decir que nos vai ben. E reza así: é mellor un madia leva que un mal pocado. Así que cando queiran decir que sorte ten, que ben lle vai, naturalmente, digan madia leva ou madía leva. É máis galego, é máis orixinal, é máis ecolóxico, porque a diferenza é ecolóxica. Abur.